A zona 2 é ese ritmo no que corres con comodidade, podendo falar sen quedar sen aire. Moitos corredores non o saben, pero alrededor do 80% dos adestramentos deberían facerse precisamente nese nivel de intensidade moderada. Aínda que poida parecer un esforzo lixeiro, adestrar en zona 2 é unha das mellores formas de construir unha base aeróbica sólida. Cando faz, o teu corpo aprende a usar a graxa como principal fonte de enerxía, reducindo a dependencia dos hidratos e atrasando a presión de fatiga. Co tempo notarás como podes correr máis rápido durante máis tempo sen sentir ese aguantamento habitual. O corazón faise máis eficiente, mellora o fluxo sanguíneo e o oxígeno chega con máis facilidade aos músculos. Este tipo de traballo tamén impulsa o funcionamento das mitocondrias, que son as encargadas de producir a enerxía que necesitas para manter esforzos longos e constantes. Se realmente queres mellorar o teu rendemento como corredor, dedica a maior parte das túas sesións, máis do 80%, a esa intensidade onde podes manter unha conversa con naturalidade. A clave non é adestrar máis forte, senón ser constante en zona 2. Esa zona que pouco a pouco levarate moito máis lonxe.